Buenos días, José. Hai que se levantar. José, que é hora de levantarse. Hai que... José, hai que se levantar. No, xa che é horas, que despois ben sabes que xa é tarde, o reloj corre. Unha amiga máis non. Mira que o sol entra pola ventana. Ai, que ben que se está. Bueno, pero... non ves que despois teñen que esperar por ti? Pero despois chega Suso e ti estás sin almorzar. Como que van a esperar? Non van a esperar por todos. Hai que se levantar, José. Veña, veña. Veña arriba, que non che costa tanto o traballo levantarte, se non axudo cheo. Son María, son hermana de José Montero e son a cuidadora dele. Pois, prácticamente, desde que naceu, porque somos dous irmãos solos, quedamos moi novos sin pai, e a nosa nai sacou-nos adiante, pero tamén hai uns anos que falleceu, entonces José está vivindo con nós. Eu aprendi moito de José, porque desenvólvese e fai cousas que eu podería facelas mellor que ele, pero ele, na situación que está, fainas moi ben. Aprendeu moito fora, porque eu aprendinlle, pero non son eu a persona capacitada para enseñarlle a ele, pero con ele, estar no centro, pois aprendeu ali cousas que logo conta na casa o que fai ali. E aquí na casa, pois, se eu necesito facerlle algo, fago. Pero José é unha persona que se vale ainda moito por si mesmo. Aparte de ser a súa cuidadora, fun profesora tamén, porque ao ser o maior eu fun á escola, José non, e eu enseñáballe dos libros que eu tiña a José. José sabe ler e sabe escribir. Escribe mellor á máquina, que ten máquina de escribir, e fai textos na máquina, mellor que eu. Que está en Amarai, estou moi contenta de que estea en Amarai, porque en parte axudoulle moito a superar a falta de nosa nai, e máis é un día que José se levanta con ánimos para ir ao centro e eu quedo tamén libre para facer outras cousas. El contento e eu tamén contenta. Desde que entrou en Amarai, cambioulle moito, porque está todo o día ocupado. Marcha ás 9:15, ven ás 6:30, entonces está con amigos. Carallo, queima!
Buenas. Hola, buenas. Bueno, estos son meus compañeros de Amaral. Están traballando en Coiro, preguntaban sobre traballo en madeira, e aquí Vanessa, pois, é máis aplicada, non? Eu chamome Vanessa, estou aquí en Amarai facendo aquí no taller de coiro. Este é unha plantilla, este é o coiro. Puñemos aquí a plantilla, aquí sobre o coiro, apretamos para que non nos mova e imos calcando co punzón. E tamén traballo, se queredes vir comigo, acompañádeme onde traballo. Son María, son a psicopedagoga do centro e son a responsable de buscar as prácticas prelaborais para algunhas das persoas usuarias que veñen aquí. Son fundamentales para eles porque lles axudan a adquirir habilidades sociales e formación para poder adquirir destrezas de cara a unha futura inserción laboral. Axúdarses a súa autonomía, a súa independencia e a sentirse como realmente persoas traballadoras e persoas do día a día que realizan un traballo. Eu son Carmen Baliño Rocha, a directora de fábrica de Casarán de Xanceda. Vanessa veunos acompañar para traballar con nós. Foi unha experiencia para nós moi positiva. Vanessa é unha persoa supermetódica. E o máis importante que aprendimos dela é que nos transmitiu tranquilidade. Pois isto é a Casa Grande de Xanceda. Eu encárgome de pegar pegatinas nas caixas, de montalas. Tamén, como vistes antes, estaba no fondo ali na máquina, collín yogures para metelos nas caixas. Cando estou parada, pois estou un pouco aburrida, e cando estou traballando aquí, pois pásaseme ben as horas. Tamén traballar para min significa pois ser un pouco máis autónoma. Para empresas como Xanceda, que asociacións como Amarai nos veñan con xente para esa inclusión laboral, que estén cerca no rural, que están cerca de nós, que non hai esa distancia, pois é moi importante porque os nosos piares pois son eses, o bienestar animal, o cuidado do medio ambiente e o cuidado do medio rural. Dentro dese cuidado do medio rural está o cuidado das persoas, das asociacións, e para nós apórtanos que esa asociación, estando cerca, teña xente para que poida colaborar con nós e veña a traballar con nós. Eu son Natalia, son a terapeuta ocupacional e actualmente a directora do Centro de Recursos de Amarai. A Asociación Amarai, a labor principal é a de defender os dereitos das persoas con discapacidade e de promover un pouco que é a igualdade de oportunidades. O que se pretende é conseguir a máxima inclusión das persoas con discapacidade e das súas familias en todos os ámbitos da sociedade. E para iso prestamos diferentes servicios que satisfagan esas necesidades e esas expectativas de vida. Como ao largo de toda esta traxectoria destes 25 anos da asociación, sempre se prestaron diferentes servicios a toda a poboación en xeral. Quizás o máis destacable ao largo desta traxectoria é o Centro de Recursos, que foi creado fai 11 anos e onde diariamente se presta unha atención integral a máis de 40 persoas usuarias con discapacidade e as súas familias, co obxectivo principal de mellorar a saúde, o benestar, a calidade de vida e o desenvolvemento integral como persoas. Chámome Carmen, son membro da Xunta Directiva e son nai dun usuario do Centro de Recursos de Amarai. Para nós, o Centro de Amarai foi unha solución moi boa, porque estivemos o noso fillo 15 anos interno nun colegio e despois que cando tiña que salir, aquí no rural non había nada. Hasta que empezou a funcionar o Centro de Amarai. O obxectivo da directiva é seguir mellorando, é seguir progresando e que eles poidan facer unha vida máis ou menos normal.
que non teñan que estar na casa, que poidan salir, que poidan saber o que é a vida. Independentemente da nosa formación e da nosa profesión, pois miramos todos cara a un obxectivo común, pois é darlles a oportunidade de que participen na vida, de facilitarlles recursos e estrategias para que favorezcan esa participación, de ser como un apoio para desarrollar todas as súas capacidades. Como profesional deste ámbito, para min, e supoño que para o resto, tamén é moi satisfactorio ver todas as evolucións e todos os avances que foron conseguindo todas estas persoas, vale? Desde que melloraron a independencia na realización das actividades da vida diaria, como é o exemplo de Montero, hasta ter unha oportunidade para participar nunha formación de emprego, como é o caso de Vanessa, pois é algo que personalmente sínteste realizada como profesional e tamén como persona. Eu considero que a maior limitación das persoas con discapacidade non é só a condición en sí de discapacidade, senón esa problemática a nivel social, porque ao largo, sí que é verdad que foi evolucionando e mellorando, pero sí que ao largo de todos estes anos sempre houve como unha certa actitud de rechazo ou mesmo de sobreprotección. Mais aínda estas limitacións son máis salientables nun entorno rural como é o caso da Marai. Por que? Porque no ámbito rural non hai as mesmas oportunidades, non hai máis limitacións en canto a recursos, non hai o mesmo acceso ao medio de transporte, ás novas tecnoloxías, a participar en actividades de ocio como pode participar outra persona con ou sin discapacidade da cidade. Iso tamén conleva a que haxa unha menor participación social e a nivel educativo, pois un pouco o mesmo. Hai menos oportunidades a nivel educativo e sobre todo formativo, o que tamén vai conlevar a menos oportunidades para desempeñar un emprego o día de mañá. Para crear isto, hai que agradecer ao Concello de Boimorto, que nos cedeu o terreno para poder facelo centro. E agradecer tamén ás familias pola axuda que están facendo. E tamén aos traballadores, o equipo de traballadores que temos. E aos compañeros da Xunta Directiva. Especialmente ao presidente, porque está luchando moi duro. Nestes 25 anos da Marai, doulle as gracias porque gracias a eles o meu irmão ten outra calidade de vida e como o meu irmão máis. Son amigos, en concreto todos. Ele non ten distinción para ninguén, para eles son todos amigos. A min a Marai axudoume a aprender cousas que antes non facía, tamén a oportunidade de traballar aquí. Somos a Marai!